Xogando cos animais. Ola a todos e todas. Hoxe imos aprender sobre os animais e como clasificalos. Os animais podémolos clasificar polo que comen. Hai carnívoros como o león, herbívoros como as ovellas, e omnívoros que comen de todo, como os osos. Tamén podemos clasificar os animais pola súa maneira de reproducirse. Algúns poñen ovos, como as aves. Outros teñen crías vivas, como os cuellos. E outros pasan por transformacións, como as ras. Os animais viven en diferentes lugares. Hai animais acuáticos, como os peixes. Animais do deserto, como os camelos. E animais polares, como os osos polares. Outra forma de clasificar os animais é polo seu esqueleto. Hai vertebrados con esqueleto interno, como a nós, e invertebrados sen esqueleto, como a medusa, ou con coraza externa, como o caracol. Como vedes, hai moitas formas de clasificar os animais. É divertido aprender sobre eles. Coñeces ti algunha forma distinta de clasificar os animais?